O Concello da Pobra potenciará as compras no comercio local durante este Nadal coa campaña Consigue Caramiñas, comparte Nadal. Dende este luns, os clientes da Praza de Abastos da localidade recibirán un boleto por cada 10 euros de compra para entrar en 2 sorteos que pretenden financiar o importe das ceas de Noiteboa e de fin de ano. Pero de sortear unha cea? Non. O que imos sortear é 3 premios en cada concurso. O primeiro premio de 600 caramiñas, o segundo premio de 400 caramiñas e o terceiro premio de 200 caramiñas, para que aquelas persoas que gañen ese concurso, ese sorteo, pois podan comprar os seus produtos aquí na Praza de Abastos para celebrar o que é a cea de Noiteboa e despois nun segundo concurso para celebrar o que é a festa e a cea de fin de ano. Na campaña, por cada 10 euros de compra se entregará un boleto e nese boleto terán que cubrir co seu nome e co seu teléfono e depositalo nunhas urnas que estarán nos distintos sitios do que é o propio mercado municipal e a partir de aí xa será cando se celebrarán 2 sorteos. O primeiro dos sorteos será o 15 de decembro e o segundo o 21. Cada un repartirá 3 premios de 600, 400 e 200 caramiñas, consistentes en vales de compra por ese valor en euros a consumir no mercado. Temos un primeiro sorteo que será o 15 de decembro e neste sorteo pois se premiaría as persoas gañadoras cos produtos para a cea de Noiteboa, para que eles merquen na Praza de Abastos os produtos da cea de Noiteboa. E despois temos un segundo sorteo que será o 21 de decembro, donde se sorteará os produtos para a cea de fin de ano. Trátase da primeira das accións que a Concellería de Promoción Económica desenvolverá na súa campaña de Nadal. A Concelleira destacou ademais a decoración que xa loce na Praza de Abastos da localidade, elaborada por usuarios do Centro de Día, das Amas de Casa e do programa socioeducativo Anímate.